Xa coa programación de verán en marcha en xuño, o mes de xullo non podía ser unha excepción en Pontevedra. Ata 14 propostas diferentes englobarán centenares de actividades que encherán a cidade de diversión e cultura a diario. Son moitísimos programas, son 14 programas con centos de actividades e centos de artistas que van participar durante toda esta programación. O Concello repite fórmula e as actividades repartiránse en diferentes escenarios por toda a cidade. Unha das novidades chega da man do cinema. O Festival Ambienta celebrarase entre o 2 e o 7 de xullo na Praza da Pedreira e busca ser o xermolo dunha proposta máis ambiciosa. É un festival de cine de temática LGBT que sustituye ou colle o relevo do que era Flop Cinema. Pero queremos que sexa o inicio do que será un gran festival en Pontevedra de cine da diversidade, da pluralidade e na que Pontevedra durante eses días se encha de cores e quixemos darlle con este cambio bastante máis potencia a ese festival de cine. As mulleres terán tamén o seu peso específico dentro da programación deste tempo de verán. Será no ciclo con Voz de Muller, con teatro e actuacións musicais. Están por toda a programación de todo o ano e tamén moi intensamente no verán, pero quixemos poñelas especificamente presentes co programa con Voz de Muller, que se vai celebrar do 14 ao 18 de xullo na Praza da Ferraría, ás 10 da noite, e teremos do mellor que hai neste momento no panorama artístico galego. Chévere, a Panadaría, Tanxugueira, San Paranoia e Uxía. Durante 9 días o humor chegará coa proposta vai de monólogos. Tamén haberá maxia no marco de Ponte Ilusión e música coas actividades de Cabaré Cabaré. É unha programación feita con variedade, con diversidade para todos os públicos. Outras citas tradicionais do verán pontevedrés como San Bieito e Santiaguiño do Burgo estarán incluídas na programación, pero cun formato moi semellante ao do ano pasado, evitando as celebracións multitudinarias.